curso estamos a traballar os alimentos. Quixemos mostrar os alimentos de orixe animal. Aquí temos con manchas negras que chamamos frisona. É unha das vacas máis leiteiras, dela obtemos o leite muxinoa, como vemos. Adéntase facer 2 veces ao día, unha pola mañá e outra na veciña. Estas vacas viven estabuladas, é dicir, nun establo, alimentan de herbas e queso, saen moi pouco. Unha parte do leite destinase a facer queixo. Faise callando o leite, separando e prensando a pasta que queda por riba dele. O queixo pode consumir inmediatamente como queixo fresco ou deixando fermentar. E o leite tamén o temos en lata, para iso temos que repousalo ou centrifugalo. Se batemos a nata, obtemos a manteiga. Outro tipo de vaca é a que temos nesta fotografía e chamámola rubia galega ou vaca do país. Esta vaca ofrece unha canela que tamén dá leite. Viven en libertade, pastando e comen vegetales, secas e plantas. Estas vacas obtense a maioría das carnes que comemos e delas aproveitase casi todo.